É un día importante para poñer en valor o noso patrimonio cultural, pero tamén o noso patrimonio natural. E inauguramos oficialmente un complexo, o Complexo do Vilar, con un albergue eh, que podemos decir casi que é o primeiro albergue da natureza nun lugar idílico, donde temos a Serra do Xistral, eh, estamos nunha zona que é Rede Natura 2000, temos tamén a Cova do Rei Centolo e eh, un engadido que é o Camiño Norte. Pero sobre todo pois unha gran biodiversidade e un gran patrimonio natural que o millor xeito de conservalo, de preservalo e de recoñecelo e coñecelo de primeira man. E agora xa temos oportunidade en Mondoñedo gracias á colaboración das distintas institucións que o xeito de facer as cousas e aquí pois colabora o Concello en primeira instancia a familia que tivo a ben ceder este complexo e despois está tamén a Xunta de Galicia e a Diputación Provincial. Por lo tanto, bueno, pois pues, é, eh, aposta en valor do que o noso territorio é optar por dinamizar o noso territorio eh por loitar contra eso, esa lacra que que son o abandono do rural e sobre todo, bueno, pois pues, ese dinamismo económico que tamén leve a ese dinamismo para o cuidado da nosa natureza nun momento onde estamos dando pasos moi importantes. Eh e eses pasos que eh, pois que xa se pon eh en vigor o que a a lei a lei de patrimonio natural eh, que entrará ao día 27 deste mesmo mes e que é un xeito transversal de relacionar o humano coa natureza.